Vale, pois imos a comezar xente xa con este programa número, vou dicir número 4, porque en teoría antes vai ir outro, pero igual é o número 3, pero bueno, xente, sabedes que o tempo é moi relativo e a veces, bueno, pois o que sei, as cousas cambian e xa está, non pasa nada, da igual, o número do programa o ides a ver no título do vídeo e iso máis importante, onde tamén vai estar o nome dos nosos siguientes convidados, aínda que hoxe solo vai estar unha parte das dúas que conforman o proxecto de Cora, porque Carlos vamos a mandarlle un saludo. Cando se emita isto, esperemos que xa este ben, por favor. Que xa será moito que este estando mal, pero bueno, agora que estamos grabando isto non puide estar, así que vamos a mandarlle un bico moi grande e vamos a presentar xa para que vexades en pantalla a Cora Velasco. Moi boas, que tal? Que tal? Moi boas, como estades? Como estás? Mira, con Bueno. ganas de falar contigo, de coñecer o proxecto e me encanta porque é o primeiro programa, polo menos dos que estamos grabando, no que aparece un gatiño, un animal, e eso me encanta porque é sinónimo, mira, sempre que aparece un gato, isto vai a ser un programa da hostia. Sempre. O sea, Seguro. é E así. hai outra por aí un pouco máis vaga, está dormindo, entón non lle apetece vir, pero esta é moi pesada e gustaría ser a salsa de todos os pratos, así que... Aparte, como se chama? Amiguita. Me encanta. Me E encanta. a outra Como que se cortou aí? chamase Vitrasa, a outra gata. Espera. Porque apareceu... O sea, chamase Vitrasa. Vitri, sí. É moi maja, é super boa gata. Me encanta. Xente, bueno, sempre me olvido, cando fogo a mini presentación, sempre me olvido de dicirlo, este é un programa, é como a Resistencia, pero mal ou ben, non o sei, porque non temos guión, coñezo os invitados, sei o que fan, pero non é un guión como tal, co cal, o mismo agora pasamos media hora falando de gatos, vale? O sea, isto vai así, xente, porque, ademais, eu teño un gato negro, non vive conmigo, pero teño un gatiño negro e me encantan, me encantan. Esos gatos negros teñen, a ver, isto igual parece unha gilipollez, seguramente o sexa, pero todos os gatiños negros que tiven, que foron 3 gatas sempre, son como especiais, son diferentes ao resto, teñen como outra sensibilidade, non sei dicilo, son como máis, igual están máis apartados do resto, pero logo son moi cariñosos, sabes, cando o precisas ti, non? Como humano. Non sei, son guai. Eso é certo, porque o que estaba na miña casa, bueno, está na miña casa, está na casa dos meus pais agora, ese chegou, eran tres gatos que collemos na calle para regalar a unha xente, claro, os outros eran como medio siameses, bonitísimos, todo o mundo os quería, e o gato negro nadie o quería, e na miña casa, miña nai non quería nada, entón, bueno, había que cuidalo, e ao final, pois, miña nai colleu o cariño e o gato quedou. Chamase Luís É xa que fai 13 anos, 14. porque, bueno, unha superstición, unha estupidez, pero, jo, son moi majos, son moi guapos. Bueno, a ver, estamos aquí para presentar o teu proxecto, pero poderíamos estar, eu con tema gatos, poderíamos estar. Vamos, toda a miña vida tiven gatos, así que nada. Bueno, só tiven gatas, minto. Só tiven femias. Todas as gatas que tiven que foron como 4, 9... Estas deben ser a número 10 e 11 da miña vida. Sempre foron femias. Non sei por qué. Coincidiu así. Mola. Mira, un día teño moitas ganas de facer programas temáticos de cousas sobre a música, pero visto a cantidad de xente que pasaches por aquí con gatos, igual un día de simplemente traervos a varios a falar de gatos, pues oye. Hai un selo de música bastante independente que se chama Humo, non sei se o coñeces, que é de No. Asturias. Editan, bueno, pois a Cuchillo de Fuego, a Palum Destruction, unha tempada, bueno, grupos así. E fixeron unha camiseta hai pouco de merchandising para vender, no que saían os gatos da xente que tiña grupos que estaban nese selo. Entón son todo fotiños de gatos conectados con nomes e tal, bueno, é super guai a camiseta. Por suposto, os nomes das miñas gatas son os máis raros de todos, porque o resto son, en plan, Serafín, Pintitas, rubios, tal, cousas así. Sí, nomes máis normales, máis típicos. Eso é. De pronto, estes dous facendo aí publicidade do Concello de Vigo. Bueno, en fin. Villamos aquí a falar. No, eu xa che dixe, e eu digo, non hai, e eu me disperso moitas veces en cousas, pero bueno,
quizás un pouco esta gracia, ¿no? Porque a mí non me gusta, o sea, me gusta falar dos proxectos e quero presentarvos e tal, pero a veces tamén darlle un pouco outro toque, non? Que sexa, bueno, porque eu que sei, igual vas a TVG, por exemplo, e igual non te preguntan por gatos. Claro, xa. Cando é un tema falar. Pero bueno, vamos a poñer un pouco, sobre todo en a xente un pouco que que sepa quen eres ti, quen é coro o proxecto, o que facedes. E claro, esta é esa pregunta típica, non? Que se fai de preséntate ti ou en poucas palabras, como farías que a xente diga, vale, me vou quedar que quero coñecer máis do que nos vai a contar? Vale, pois, a ver, Cora é un proxecto, bueno, que é o meu nome, basicamente. É como o terceiro proxecto musical que teño, vencellado ao nome, comecei como Cora Sayers, logo Cora Velasco e agora Cora. No que por primeira vez sinto que estou a facer o que realmente quero facer, que é escribir as letras e cantar e xa está. Porque antes pasei por outras situacións, de tocar a guitarra, de facer... E agora estou como moi centrada no que máis me gusta, por fin puiden respectar iso, que a mí non me gusta tocar a guitarra, e xa está, e non... E bueno, non sei, é como o primeiro proxecto creativo que teño do que me sinto 100% orgullosa de todo o que levamos traballando Carlos e máis eu, non? Que xa vai para casa de 2 anos este disco. Claro, porque ao final é algo bastante habitual, sobre todo isto dame conta na xente que pasades por aquí nestos xa catro tempadas que levamos de programa, que en moitos casos non empezades en outros grupos, empezades pois tocando ou un pouco máis como esa parte solo de un grupo, e os que tedes esas inquietudes de compoñer, de contar historias, claro, chega un momento no que lóxicamente non, porque estás nunha banda e hai moitos factores e non sempre podes impoñer ti porque xa leva esa banda un recorrido, pero vos apetece dicir, non, mira, voume arriscar eu, voume lanzar o meu proxecto un pouco máis enfocado ao que quero. Exacto. É un paso de dar moitas veces, porque, eu a verdad vivo acojonada con dedicándome a isto, porque non é fácil e non sempre gusta e moitas veces é moi complicado, pero, bueno, eu apuesto 100%, super 100%. Claro, E porque sobre o sea, estou a facer o que realmente quero facer, sen dúbida, entón, pois por que non probar, non? Se as outras veces estaba en puntos nos que igual estaba algo máis incómoda. Claro, porque musicalmente, en canto a ter esa tranquilidade de proxectos, máis alá de que podes estar cómodo ou non, pero estar nunha banda pode ser o máis fácil, non? Porque claro, ti estás nunha banda, Claro, che din, vamos a ensayar, ensayas o que che poñen diante, vas a tocar, e o mellor ata nin decides nada, porque igual deciden outras claro. persoas, ou ti non queres decidir, e claro, musicalmente como carreira é máis fácil, non? Porque claro, É comodísimo. E de feito eu a Carlos, que, bueno, Carlos é pianista, pianista, guitarrista, o mellor baixista que coñezo, bueno, todo fai ben, todo fai ben. Como me dicía un amigo meu, Antón Torroncho, é unha desas persoas que todo fai ben. Que me dixo isto hai moitos anos e me fixo moita gracia. Pois, el é pianista, el toca jazz, da hostia, ademais. Eu ás veces dicíalle non, pensaba eu máis ben, porque creo que nunca yo expresei 100%, pero como molaba montar un grupo ti máis eu de simplemente tocar jazz. Os temas están feitos, as letras están feitas e simplemente sair a tocar e xa está, sabes? Que non hai que rayarse con que a ver que digo nesta letra ou a ver que facemos nesta ponte, non? É como, porque iso é comodísimo, é disfrute 100%, puro e duro. Bueno, te estás alterando, amiguita? como foi logo? No momento, sobre todo, o momento no que ti decides, veña, voume lanzar eu a facer o meu, que che pasou pola cabeza nese momento? Tiveches medo? Foi moi complicado ou foi un momento que dixeches, mira, xa está, pa diante? Foi un momento de veña, xa está, de non rayarme moito. As ralladuras viñeron despois, cando o proxecto, sobre todo no momento Cora Velasco, comezou a profesionalizarse de outro xeito, sabes? De empezar, porque eu antes, claro, era moito máis nova cando empecéi, hai 10 anos xa, entón era un pouco tirar pa diante, pechar bolos, tocar,
gravar cousas, pero que non había como unha cabeza pensando detrás, era simplemente... Entón non tiña medo, de feito agora penso en cousas que fixen que digo, bueno, vaya huevos, tío, o de irme a tocar por Europa, tocando como toco eu a guitarra, que son super limitada, pechando os bolos organizando, era unha cousa que agora eu non faría nin de coña, sabes? Era como, pois, ao principio, pois non me daba medo porque era como o que hai que facer, estaba ilusionadísima. E agora sigo tamén estando ilusionada, pero estou morta de medo todo o día, sabes, con isto. Quizais é Pero o que pasa, non, cando dicías ti que ahora máis profesional ou ahora xa estás como máis centrada, é como na juventud, non? Quizais o teu proceso musical é tal cual, juventud, madurez, na juventud un se vai de festa, un fai cousas, dalle igual, non pensa nas consecuencias do que fai, e cando xa empeza a ser adulto, dase conta de, cuidado, hai que ir con pés de plomo, que hai que facer as cousas un pouco pensando no futuro. mira, aí é un exemplo un pouco tonto, pero pasou hai uns veráns que estiven no 2017, estiven colaborando con Susana Pedreira aquí en Onda Cero nun programa que tiña Un alto en el camino, que é o que fai os veráns a nivel nacional. Entón eu tiña unha sección ali de música na que falaba eu de grupos que empezaban e facíamos entrevistas e logo eu tocaba ao remate unha canción miña. Podemos presumir, Susana e máis eu, de ter entrevistado a Rosalía cando sacou o primeiro disco, que ela me dicía, pero esta tía quen é eu? Esta tía vai facer historia, hai que traelo ao programa, e finalmente mira como foi. Bueno, o caso é que fixemos unha entrevista a Xoel López, e Xoel contaba nesa entrevista que el pois que iba a tocar no FIB ou nun festi así moi potente e que levaba como un montón de semanas pensando no setlist, facendo varias versións. Eu dicíalle, bueno, que locura, non? Semanas pensando niso, porque eu cando vou a tocar, collo un mantel do sitio onde estou cenando, escribo os temas así, e xa está, non me complico máis. El me dixo, é unha cousa que evidentemente vai coa idade, porque, sabes, a mí non se me ocorrería presentarme un festival agora, vamos, pensando ser list 2 minutos antes de sair. Pero sí, cando es novo, é máis inconsciente, está claro. Bueno, é que, mira, me acabo de quedar, claro, hai cousa que sabía do vosso proxecto, sabía de ti, pero, por exemplo, non tiña nin idea, primeiro, do da gira por Europa, Ah, sí. o sea, en que momento, porque claro, xa é difícil girar, o sea, xa é difícil salir a tocar por aquí, pero que che levou a ti a dicir, me vou a coller a guitarra e me vou a recorrer Europa, e cales foron os sitios quizás máis raros que pisaches? Pois mira, isto foi no 2017 porque eu tiña moitísimas ganas de tocar fora de España cando estaba como Corasalles aínda. Entón pensei, se non organizo eu, ninguén mo vai organizar. Non me vai vir ninguén a dicir, mira, neniña, vouche facer aquí unha xira por Europa que sei que tes moitas ganas. Entón organicei na eu, e fun coa miña irmá e coa miña mai en autobús e en tren por Europa adiante, o sea, non íamos nin en coche. Foi, o sea, seguramente das experiencias máis impresionantes da miña vida, porque eran 2 semanas, as 3 por aí, viaxando en bus, collendo ferris, porque cruzamos o Báltico nun ferry, bueno, foi super divertido. Seguramente o concerto máis raro, pois, cun escenario máis extraño desa xira foi cando tocamos en... Bueno, sempre utilizo a primeira persoa de plural, non, cando toquei, porque a miña irmá e a miña nai non facían nada, salvo acompañarme. Pois, en Bruselas toquei na casa dun tío, que organizaba concertos en casas de xente. E cando lembro indo por aí, o barrio tiña unha pinta de ter fosos onde descuartizaban a peña, bueno, unha pinta horrible, miña nai estaba, pero acojonada, e eu, bueno, mamá, chegamos ata aquí, agora nada, malo será, ao final estivo super ben, foi unha experiencia moi, moi guai. Suave Seguís se chamaba o proxecto, foi moi guai. Logo houve concertos horribles de a xente pasar de todo, como pasa nesta vida de Deus. Sí. Aquí pero bueno, si aquela experiencia foron dúas. A primeira, pois, fixemos Francia, Alemania, Bruselas, Bélxica e Dinamarca, e a segunda, Suiza, Eslovenia, Italia, Hungría, creo que é Austria. Cuidado, que dice pronto, Sí. pero recorrendo Sí, chegamos a Copenhague nas dúas, o sea, na primeira Copenhague e a segunda en Budapest. Hostias, e además recorrendo en autobús, o sea, me maravilla, me maravilla. Igual, 200.000 horas de autobús, claro, hai unha cousa que pasa en Europa que non pasa en España, que o transporte público está super ben de precio. E nos collemos un bus de Berlín ata Copenhague
que duraba 11 horas, con 2 horas de ferry incluído, que nos custou 11 euros. 11, o sea, es que agora costará máis, pero bueno, que nesa época aquí os prezos eran outros. Entón, claro, eu tan só conducindo eu, porque nin a miña irmá nin a miña nai conducían, era como, pois nada, queda transporte público, pero que custando tan isto é que nos sale a renta 100%. Con todo, imagino, non, que sen dúbida tivoche que servir para crear unhas tablas increíbles de cara ao presente, non? Porque dicías agora, non, que pasa aquí, ti vas a tocar aquí e por desgracia e cada vez máis dá a sensación de que a xente respeta moi pouco os artistas, o sea, pagas entradas para despois falar, que digo eu, acabas de pagar 20 euros ou 40 e estás falando, no, que non o entendo, pero a ti ir fora, xa só o feito de percorrer e ir a sitios totalmente descoñecidos axuda, non? A crear un pouco a madurez musical, madurez vital, pero madurez tamén musical de prepararte para todo. Claro, sobre todo porque é unha cousa de agora estás aquí e hai que tirar para diante, porque pasoume en 2 sitios, en Budapest e en Burdeos, e en París, en 3, non en 2, en 3, que hubo un malentendido coas salas, as salas pensaban que eu levaba as peas, a mesa de son, e cando cheguei non había nada, nada, e Oh! foi tiña arránxate ti, o sea, tocando a pelo, sen nada. E claro, era unha cousa, miña irmá estaba indignada porque claro, a xente pasaba de todo, e eu era en plan, mira, eu non cheguei ata aquí para agora coller, porque a primeira tentación foi non o fago e marcho, pero foi como, non, mira, estou aquí, pois vou facelo. E ademais, porque pagaban, me tiña que facelo. Pero ese momento de non hai equipo foi como non pode ser. E que fago eu agora? Entón, bueno, iso a verdade é que curtiume bastante. Bastante. Bastante, bastante. Logo outro polo moi guai en Berlín que no que retransmitían o concerto a través duns cascos. Entón, se non tiñas os cascos postos non podías escoitar o bolo. Eso está como moi ben pensado para grupos que leven pois, bateras ou amplis, cousas que fagan moito barullo para non molestar os veciños. No meu non tiña tanto sentido, pero o rapaz que tocaba despois de min levaba todo programado, con sintes, non sei que, entón vías que o tío tocaba cousas e non tiñas os cascos, o sea, non sonaba nada, foi moi curioso ese bolo. Oye, pues, ostras, nunca sabe escoitara esa forma de ir a un concerto, de dar un concerto, e non me parece tampouco tan mala idea, realmente. Hai festis nos que xa a moi altas horas, tipo horas de after e tal, danche cascos tamén, creo que a min contáranme de algún festival que fan iso, E, para que a xente, pois, moleste uns veciños. e que incluso a mellor típicos concertos de a hora de cena ou tal en restaurantes ou cosas así, ata non é mala cousa para que, polo menos, que a xente, pois, estás cos cascos e me estás atento e senón, pois, bueno, estás a tua cousa. Pois sí, pois sí, pois sí. Pois isto xa se facía en Berlín no 2017, o sea, que imos un pouco por detrás. Imos, cada vez dome máis conta que moitas cousas imos moi retrasados en aspectos musicais, que eso daría para moito Sí, sí. moito debate. Pero bueno, te vas por Europa. Coñeces a Carlos. En que momento se dá esa unión de terlo na túa vida musical e chegar a decidir con el vamos a lanzarnos ao proxecto? Pois eu coñecín a Carlos no 2018, cando saquei o disco de Sortilegios como Cora Velasco xa, porque, bueno, presentounos o produtor do disco. Encaixamos super ben dende o inicio, o sea, para min Carlos sempre o digo, aparte de ser o mellor músico que coñezo, e coñecerei moi probablemente, é o tipo máis gracioso do mundo, o sea, eu lembro que cando eu estaba os primeiros días con el, é que me dolía a barriga de reír, porque era como todo o rato, bueno, super ocurrente, super gracioso. É como que compaxinamos moi ben, e conxeniamos moi ben dende o principio, el seguiu formando parte da miña banda porque tiñamos outros dos membros, Nico e Rubén, pero a principios do 2023, pois como que decidimos empezar a compoñer xuntos, pero non con vistas a quedar sós na banda, nin con vistas a cambiar o nome, nin nada, simplemente porque eu musicalmente estou limitadísima porque non teño nin idea, eu, o sea, recoñezo, son unha ignorante musical, o que fago é escoitar moitísima música e compoño de oído por lo que me vai apetecendo e xurdindo, pero eu non sei nada, esa é a realidade, cousa da que non estou orgullosa, hai que dicir. Pero bueno, o que nada, pois empezamos a compoñer e de pronto
dímonos conta de que o proxecto xa funcionaba moi ben estando tan só nos dous, que era moito máis sinxelo, a organización, a xestión de todo. E nos agora en directo a proposta que levamos é imos nos dous, el toca o teclado, e levamos un disparador polo que lanzamos as secuencias de batera, baixos, ventos, cordas, coros, sintes, de todo. Entón, vamos nos dous, o teclado e o aparatiño que é así, unha cousita así. E claro, moito máis cómodo a nivel de logística para todo, porque cando vamos a tocar a Granada, a Madrid, vamos agora a Barcelona e a Valencia, mercámoslle un asento ao teclado, levamos un cacharro dentro e non hai que preocuparse de máis barato, todo, bueno, o formato banda mola moito, pero esta xestión nos permite, pois, dar a coñecer o proxecto máis facilmente. Claro, que, mira, outro día, igual xa vamos a antes do verán, eu lía a un músico galego, que criticaba isto. Dicía un pouco, Non queres dicir o nome? non quero dicir o nome, pero bueno, le criticaba un pouco de, joder, que agora se leva moito lanzado por ordenador, se leva tal, e claro, eu o vexo e digo, joder, entendo que o fagades, non? Porque ao final levar unha banda é moito custo. Xa non só salir fora de Galicia, pero ir a tocar de Coruña a Vigo ou de Vigo a Claro, Coruña, págate ti a a Lugo, autopista eu vivo aquí e tal, o sea, si, non, é unha pasada. olha, ao final é unha forma e antigamente e agora, os rapeiros sempre levaron a un DJ lanzando a música cos vinilos e se aceptou. Entón, eu, porque xa non só neste caso, non, o teño visto xa máis lados, pouco ese debate de non se respeta a música, sí se respeta a música. O sea, ao final, porque ti leves algo grabado, non estás non respetando, porque hai un proceso de grabación. E que ademais, claro, no noso caso é que Carlos gravou todo o que lanzamos, que non son cousas inventadas xa dentro do aparato, non, el gravou absolutamente todos os instrumentos, o baixo, as bateras, en algúns casos, porque algunhas sí que estaban programadas, pero outras gravou nas el, as guitarras, os coros, é dicir, vale, estará grabado, pero isto foi un chollazo de horas que ademais isto sucedeu en cuestión dun mes e medio tan só, porque fomos a ver a Toni Lomba e a Elio dos Santos a sonar en Compos, Carlos dixeme, mira o que leva Eladio, igual a nos cundiríanos isto, para levar, porque el leva como tamén un disparador de secuencias e tal. En cuestión dun mes e medio, mercámolo, e Carlos gravou todo, e meteuno, e configurouno, mezclouno todo dentro dese cacharro. Era como, que se atreva alguén agora a dicir que porque levamos cousas pregrabadas, sabes? Porque, mira, e outra cousa moi importante que acabas de dicir, que me apetece tamén destacala, non é o feito desa boa relación entre vos e o importante que é que nun proxecto musical, se estás acompañada, que haxa bo rollo. Xa non que estés acompañada de alguén que toque moi ben e que te axude a compoñer ou que faga que tamén fagas esas cousas, sino que ao final ti vas a estar xirando con el e claro, Sí. son a poucas horas que sexan, son horas cunha persona que ten que entender o que fas ti e entender o proxecto como ti o queres plantexar tamén. Sí, no, eso é super importante. De feito, chega un punto no que, jo, eh, dicíamo unha amiga mía, que non me lembro quen era, que buscaba un músico, ela me dicía, é que tampouco quero que toque da hostia, só quero que sexa boa persoa, porque, a ver, eu a verdad que non tiven a desgraza de coñecer, de tocar con xente desagradable ou que acabara mal, a verdad, se eu penso, non acabei mal con outro tipo de persoas, pero con músicos, así que eu pensei non, pero sí que é moi importante isto, que a persoa coa e sobre todo no noso caso que somos dous, quero dicir, porque se ao final vas nunha banda, aínda pode haber os seus grupiños internos, pero no Sí. noso caso, horas de autobús, a ver, que me cuentas, sabes? Sí, é super importante, iso e nos, bueno, que levámonos super ben, e a hora de traballar como amigos, e bueno, unha pasada, a verdade que sí, teño moita sorte. Joder, estaba vendo o dossier un pouco teu e así a información e aparte xa dos concertos que xa dichedes fai uns anos, os que levades agora neste 2024 é unha locura porque o teño aquí outra vez aberto joder, xa estiveches Granada, Madrid, Gijón, Viveiro, Pontevedra,
no Porriño, Cambados. Estiveches aquí en Coruña, estiveches aquí ao ladiño da Sí. miña casa, que non puiden ir, e que me deu moita rabia porque, aparte, eu falara con Tommy uns días antes e me dixera que ese iba a ser un bolo a ter moi en conta. Joder, non parachedes, o sea, aínda non tedes publicado o disco e xa estades aí dando cañita, eh? A ver, eu non teño tan, bueno, estou quedando fatal hoxe dicindo que non teño nin idea de nada, pero o certo é que eu tampouco sei moi ben como funciona a industria, pero sí que é certo que eu teño unha certa intuición para algunhas cousas, eu a defensa que fago disto é que porque a min é unha cousa que o meu pai dime moito, é como, non tedes o disco sacado e que andades a tocar tanto por aí? Pois porque a min un grupo que non toca, como que non existe, Mm. sabes? E non só que non toca, senón que igual se limita a súa área de influencia, o que neste caso pois, sería para nós pois, Galiza ou Pontevedra e a provincia da Coruña, non? En plan Santiago, Pontevedra e tal. E para nós é como unha inversión no proxecto de darlle visibilidade, de que a xente vexa que estamos apostando ata o punto de poñer toda a carne no asador para tocar fora, que nos coñezan fora, porque, se supón que o que ti queres é que te escoiten, non só onde vives, non? Sí, aínda nos queda agora para rematar o ano, quedanos Barcelona, Valencia, Monachil, que está a carón de Granada, e Murcia tamén. E Cuidado, eh. tiñamos Canarias, temos que adialo para o ano que ven, porque xa non nos quedan fines de semana. Claro, é que, a ver, é certo que arriscarse a ir a percorrer calquera zona é complicado, non? Porque tempos son cartos, pero é unha realidade, non diste, non teño nin idea, eu creo que tes máis idea da que ti pensas, porque creo que hai, non sei se hai un pouco de síndrome do impostor, pero porque ao final, no mundo no que estamos, ahora mismo, Spotify, plataformas digitais e demais, claro, ti é fácil publicar, porque aínda que non teña nin idea, eu me gravo na casa, ti te gravas na casa, o subes e o publicas a YouTube, ou publicas a demais. Chegar á xente non é tan fácil, porque a maioría pois están un pouco máis cerrados, non, ao que son as listas de éxitos e demais, porque, bueno, mola che esa música e tampouco tes inquietudes en chegar. E a forma realmente de poder conseguir chegar á xente é tocar. Eh, Claro, claro. eu falaba outro día con Capital Boscov, con Tatuero no Osa do Mar, e falamos un pouco deso, non? Decíamos, claro, é que ti podes ter un disco da hostia, o seu disco, por exemplo, me parece a hostia, pero eles ou os ves en directo ou a xente é moi difícil que Claro, despois os festivais te chamen, as salas queiran que ti vayas, os programadores claro. como Tommy con Eras un artistas digan, oye, vente aquí a esto e tal, porque ou estás presente ou da igual. No, claro, a min pasoume que, bueno, eu teño un bebé de 10 meses, que naceu pois, en outubro do ano pasado, e e nos fomos a tocar a Granada e a Madrid en febreiro. O sea, o neno tiña 3 mesiños ou algo así, claro. A miña parella é profe, tivo unha baixa pois, de case 4 meses e medio, moi longa e tal. Pero, bueno, aínda que non tivera a baixa, eu arranxaría para poder facelo, porque agora el non está de baixa, eu voume marchar 2 fines fora. E a xente me dicía, ai, pero xa estás dando guerra, pero non é moi pequeno, pois é pequeno, pero ten un pai e ten unha familia que son as súas tías, os seus avós e demais, pero que ademais neste tipo de traballos artísticos eu creo que se paras, desapareces, sabes? Eu creo que se paras moitas veces ten que ser para reflexionar ou coller un certo impulso. Eu creo que nos agora estamos tamén, bueno, a nivel de bolos, eu considero que estamos a medio gas, porque non estamos tocando o que eu desexaría, pero bueno, non sei, non hai que parar e sobre todo de tocar fora me parece fundamental. Como me fastidia o que acabas de dicir de esos comentarios de por qué te estás dando guerra xa e ao final, joder, ti da salud, ti traballas en outra cousa que non sexa a música, porque a música, aínda que non este dando, lóxicamente non sei canto dá, pero non te está dando os cartos que lle dan a Rosalía agora, esa non, Claro, pero é un vaya, traballo e ti traballas, pois eso, de profesora, traballas outras cousas e vai chegar un momento no que a baixa se acaba e a nena sigue sendo, o bebé sigue sendo pequeno igual e ti tens que ir a traballar. E aínda por riba tens que claro, traballar máis días incluso. te dedicas a algo que non está relacionado coa música, porque a música moitas veces é un pouco a xente dende fora ve como a festa, non?
xente o desfruta en contextos lúdicos, parece que se te vas a ir tocar fora e que vas de fiesta ou vas de viaxe. Moitas veces é unha angustia ou unha agonía, sabes? Nos cando fomos a tocar ao Lemon, que o Lemon Rock é un sitio moi coñecido en toda España porque van bandas moi reputadas, en Granada, que é como un fervedoiro musical super importante aquí en España. Bueno, se me preguntas a opinión, sabes? Porque de aí salieron bandas moi potentes. Jo, nos estábamos muertos de medo, porque era a primeira vez que levábamos o secuenciador, a ver que suene todo bien, que as pistas non sei como, despois de todo o traballo previo, o sea, como que sí, que terá a súa parte de poder tomarse unhas chelas, unhas birras ou o que queras, pero, jo, que é un curro, é un traballo, sabes? Eu non, o que tiña claro eu a ser mai é que non quería deixar o meu traballo de lado porque non, porque é o meu traballo. Así como un funcionario non o deixaría, porque isto non me ingresa unha nómina mensual, iso non quere dicir que sexa menos traballo, que sexa... E que é importante visibilizarlo, me parece a mí, non? Hai outro exemplo, temos outro exemplo aquí en Galicia, que está facendo igual que a ti, que é Sheila Patricia, que tamén acaba de dar a luz fai moi pouco e creo que tamén aos 3 meses xa lanzouse outra vez a carretera. De feito, eu a entrevistei cando xa estaba embarazada e falamos un pouco desto. Creo que falamos fora de cámara, me parece, porque todavía non era público. Si foi fora de cámara. E ela xa estaba preparando, estaba embarazada, quedabanlle, pois non sei, 4 meses ou así para dar a luz, e xa estaba preparando cas bailarinas e todo o show que iba a presentar agora. E dicía ela, é que eu si vou a dar a luz, vou cuidar o meu pequecho, vais ter todo o amor do mundo, pero eu non quero parar agora, xa non quero ter que parar, ai non, que a nai ten, non, pois vou para adiante, No, no, porque é o que dis ti, hai un pai ou hai familia que pode cuidar o neno e non pasa nada. tedes amigos e amigas tamén, porque eu teño amigas que, vamos, que coidaron do meu bebé e que o farán no futuro se o pido, porque imagina que a miña familia pois non está disponible, pois teño amigas que a mí me axudaron moitísimo. Se tes un entramado ao teu redor, que moitas veces non se ten, esa é a putada, sabes? Sobre todo se vives nunha cidade na que non está a tua familia. Pero no meu caso, eu son unha afortunada por iso, eu non vou parar. Mira, os 10 días de dar a luz, xa viña Carlos a casa, estábamos facendo traballo de ordenador, porque tampouco había bolos nese momento e tal, pero era avanzar, avanzar, avanzar. Porque eu non son desa corda de parar, non, non. Porque non quero, ademais, que no futuro o meu fillo poida dicir, jo, que mal que mamá parou a súa carreira por min ou algo así, sabes? Creo que pois este orgullosa de que eu seguín, pese a que el naceu e a vida pois agora pois é un pouco máis difícil de xestionar, aínda que non é imposible, pero creo que el este orgullosa diso. Que guai. Pois mira, me mola moito ese pensamento, esa forma de plantexalo, e xa digo, e sobre todo que o visibilices, porque creo que nos fai falta a moitos ser conscientes de esto, de dicir, oye, no, porque aparte, isto é unha cousa absolutamente real. No caso da túa parella ou no caso dos homes en xeral, non se lles plantexa tanto o feito de ter que parar a súa carreira musical ou a que sexa, porque bueno, nada, non pasa nada, pero en cambio no caso das mulleres é como, ai no, es que a nai ten que estar sempre todo o rato e, oye, hai que estar lóxicamente, pero se pode facer todo, como estamos falando. Exacto, exacto. Sempre hai unha, eu creo que sempre hai unha maneira. Claro, outra cousa é que sexas, por exemplo, nai solteira, que aí xa, pois, No, creo que xa claro. cousa realmente, pero vamos, que eu creo que sempre se pode intentar buscar a forma. Evidentemente hai oficios nos que é moito máis sinxelo, no meu creo que pois ten a súa complexidade, pero bueno, aí estamos aí intentando. Aparte teño a sorte de ter o mellor bebé do mundo, que é boísimo, super majo, super tranquilo, Que tamén é claro, iso facilita. importante, oye, que eso tamén axuda, que tamén axuda. Claro, mellor tes un neno que pois é moi demandante, hai nenos que precisan moito do colo e moito de tal, ou por exemplo se das peito durante moito tempo, non é o meu caso, Camilo é un niño super independente xa, porque está moi tranquilo, solo, xogando, e gustalle acompañar de outras persoas que non sexamos seu pai e máis eu, con lo cual eso tamén facilita moito a xestión do meu, claro. Mira, unha xestión que, como estábamos falando, vai dar lugar a un disco, a unhas cancións que pouco a pouco vamos ir coñecendo. Fálanos un pouquiño, porque
claro, aquí tamén entendo, non? Falamos un poquinho dos tempos fora de antes de empezar a grabación e os tempos, sobre todo cando é autoxestionado, cambian por moitos factores, pero que vamos a ir coñecendo, que vamos a ir sabendo deste novo disco, destas cancións, deste proxecto, porque claro, os que non podemos ir a ver aos vosos bolos, certo que hai aí algunha cousiña publicada en directo e tal, pero queremos coitar, decimos, joder, vale, está moi guai dar aí o que parece que é, pero queremos escoitar. Cando poderemos ir sabendo cousiñas? Pois mira, o disco vaise chamar El Cuarto Dorado, que leva o nome do segundo single que imos sacar. O primeiro chamase Aunque yo ya no esté e sairá en outubro, máis ou menos mediados finais aproximadamente. Hoxe creo que imos ver por primeira vez, o sea, a primeira versión do videoclip que imos acompañar co tema. E logo, ao longo de outono, antes de que remate o ano, sairá El Cuarto Dorado, que é o segundo single. E logo, pois, ao longo do 2025 iremos sacando aí pildoriñas de cancións para ver o disco xa ao longo do 2025, que pues, temos moitas ganas, a verdade, xa de sacalos. Son 10 temas, se mal non lembro, porque ás veces sempre, este estaba, no, pero este ao final quitámoslo, bla, bla, bla. Creo que son en total 10. E nada, moitas ganas de presentalo. O sea, aí está como dividido en bloques este disco. Entón temos uns temas que eran meus xa da época Cora Velasco, pero que reproducimos outra vez Carlos e máis eu, incluso cousas das letras que cambiaron e tal. E hai outros, que son 3 en total, que son composicións inéditas das que Carlos se encargou da música, dos arranxos e das letras. Eses son, bueno, como os meus 3 favoritos, porque claro, como que eu nunca puxera cun amigo así deste xeito, non? Claro, pois é emocionante ver que de nolos dous pois saíron estas 3 cancións que, bueno, que me gustan moito, que vou dicir? Teño que E, presumo de bebé humano e presumo de bebé musical tamén. home, é que, digo unha cousa, se non presumises do traballo, se falamos dun 10º disco, que xa mellor se saca por inercia, un pouco por, bueno, hai que sacar ou pide a industria ou tal, pois, va. Pero se un primeiro disco non presumes, wow, igual Ya. é que algo xa non está funcionando antes de arrincar, eh? No, neste caso presumo e moito, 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 porque, jo, aparte que, claro, foi un proceso creativo que levou tempo, porque nos, a primeira vez que quedamos para traballar nos temas, eu creo que foi en xaneiro de 2023, vai para 2 anos. En principio íamos sacar o ano pasado, pero logo foi como, por que temos presa? Non temos presa. Bueno, vivimos no mundo da presa, eso é evidente, pero mellor con calma, porque así vai sair todo mellor. Mira, xustamente isto falaba con unha das anteriores convidadas do programa 2, con Marián, que tamén estaba a presentar o seu primeiro disco, está agora sacando as cancións, e falábamos desto, non? De que ao final, o bo que tedes estes proxectos que sois autogestionados, que estades marcando os vosos tempos de alguna maneira, e tedes o poder dentro deste mundo que dicíamos agora, non? Desta industria que pide inmediatez, que parece que hai que sacar cancións cada día, sí ou sí, que, joder, xa que non hai nada que vos obligue, ningún contrato discográfico con unha gran discográfica, nin nada que diga, oye, hai que sacarlo xa porque ten que salir agora en outubro porque é o mes de máis consumo. Non, que non hai nada que vos diga por que apurarse. Non, ao final é Sí, esto, innecesario. en realidade eu ia un pouco por esta onda que estabas a comentar, porque eu tiña como uns tempos, de feito, foron os tempos que eu che comentara, tiña outros tempos. Ata esta fin de semana pasada, falando cun colega con Pla, que el díxome, pero que presa tes? Tes algunha presa? Non, porque estades vos os dous, non tedes un sello, non tedes un management, non tedes que cumplir cunhas datas de entrega de nada. Pois con calma, mellor iso que sair todo atropellado sen xerar expectativa ou sen xerar, non sei. Entón, bueno, como que cambiei de opinión hai 2 días, está como isto aínda calando en min, pero bueno, creo que vai estar ben facelo así, pase niños, sacando os temas cando vexamos que estamos como 100% preparados para iso e nada. Sí, porque E moi ben. ao final eu creo, por moito que a industria nos faga creer que hai uns tempos ou hai un tal, ao final hai tantas sobredosis de música nova cada día que tampouco non, eu
creo que, salvo que xa teñas unha base detrás de fans que lóxicamente te van a axudar a que a túa canción pois poida petalo máis e se faga viral ou este máis presente, senón tampouco non hai un día exacto ou un formato exacto para publicar algo e que sexa a hostia absoluta, non? Senón que é máis que nada publicar algo que vos estedes contentos, que sea Claro, claro. que creades vos que está en perfectas condicións e sexa un temazo absoluto e despois xa se publicar e a ver o que pasa, pero é necesario, non? Para que apurarse? Todo está claro. Cousas que van pasar que son máis importantes ou que capten atención ou que sei. Non sei, complicado moitas veces. Que unha cousa que a mí me pasa a veces nos directos que me jode moitísimo, que nos pasou cando fomos a Madrid, que coincidiu, puxéronnos o bolo un día do derbi Real Madrid Atlético de Madrid. En Madrid, que era como, tío, non programes bolos un día como a este, joa, porque hai cousas contra as que non se pode competir. Mala cousa pola nosa banda non te lo consultado antes, porque se eu, o sea, se eu me enterara de que ese día había ese tal, eu non programaría un concerto en Madrid, porque pa que? Bueno, que ao final estivo ben o bolo, pero bueno, que podería ter estado menos de asistencia, quero dicir. Entón, bueno, sí, hai cousas das que un non pode prever, nin organizar, nin nada, entón, Sí, bueno. pero é un pouco que dices o que che pasou nesa gira europea, non, de chegar e non ter o equipo técnico, ao final, mira, hai un bolo aquí que se fixo aquí na Coruña fai xa fai un ano e pico. Era un día que a priori era moi bo, a priori eran dúas bandas que podían mover xente e casualmente coincidiu que non se iba a xogar un partido do Dépor, xogou o Dépor ese día e casualmente ese mismo día a Federación de Peñas organizou un día das peñas do Dépor, non sei que, con concertos gratuitos. Que pasou? Nos teloneros era eu solo, vendo o concerto e o seguinte grupo pois eran como 7 ou 8 personas, é un grupo que viña de Madrid e foi un pouco fracaso, pero claro, ao final tamén suceden Claro, cousas que nada e claro, porque igual ti programas un día que en teoría é perfecto e tampouco pasa algo e non funciona, claro, non? claro, sí, sí, sí. Hai cousas que non se poden prever, o que hai que facer é estar preparado para dar o bolo da hostia, o todo que ti podías controlar que este baixo control. Mm. Porque logo hai cousas que van pasar Sí, que porque non vai entender. despois tamén é moi habitual, non? Casos de grupos que o petan en Madrid, que o petan en Granada, que o petan en moitas cidades, e despois chegan aquí a Galicia, por exemplo, e non enchen nada, e o día era perfecto, e dis, tipo, se é un grupo que move moita xente, e ao final tamén igual non sei se hai sobredosis de oferta musical tamén, en directo, me refiro, ou non. A ver, pode ser, porque hai moitos grupos e todos queremos tocar fora ou queremos tocar en xeral, claro. E bueno, agora sobre todo no verán é un escándalo, porque entre os festis, entre as programacións que fan as salas, algunhas que poden seguir programando, eu que sei, como a Crazy Cray, que sí que fai bolos fora na terraza, tal e cual, no verán é unha absoluta demencia, unha absoluta demencia. Que opinas ti dos festivais? Vouche preguntar eu agora a ti. Buah, ves? Por eso me gusta sempre preguntar cada pouco, que non me pregunten a min. Eu son pro festivales, pero son pro festivales cada vez máis de mediano e pequeno formato. De Sí, feito, xusto. veño claro, ahora cando se emita isto, pois xa pasou un tempo, pero eu veño de estar fai 2 días en Burela, no Osa do Mar, Pasado. e para min é o exemplo perfecto de como se pode facer un festival pequeno, porque o sitio é pequeniño, non creo que son 8.000 personas as que entran, se pode levar a músicos de máis mainstream, tipo Iván Ferreiro, Tanxugueiras, que son os que che poden asegurar vender un número máis alto de entradas, e ao mesmo tempo levar como levaron este ano proxectos como Solea Morente, Jordana B, talento local como Basquiat, que é un rapaz rapeiro que está empezando tamén, está presentando o seu novo disco agora, e levar concertos no barco como levaron a Luis Fercán ou Las Petunias, que Las Petunias aquí non pisaron Galicia, creo que era a primeira vez que pisaban Galicia, e festivales como a ese ou como o Besu en Asturias ou demais, eu son desos festivales cada vez máis a tope. Un Son do Camiño, un Fit de Villalba, un Resu, estes macrofestivais, creo que en parte son necesarios tamén, pero Sí.
me costa un pouco máis cada vez. Me costa un pouco máis ser partícipe desa roda, porque claro, ao final poden levar a proxectos como o teu e claro, vos poñen, que eso é unha cousa que, claro, ao final vai por contratos, non? Pero vos poñen a vos ás 5 da tarde e despois poñen ás Sí, 8 un grupo que ven, porque ven no pack de Vetusta Morla, por exemplo, e teríades vos máis xente ao mellor ás 8 da tarde que ese outro grupo, pero claro, como vai todo por xa, contratos. xa, é complicado. A verdade é que non vou a festivais prácticamente, a non ser que sexa a tocar. A verdade é que estou bastante como dame como pereza todo ese entramado, sabes, o último o que fun foi ao Atlantic, estiven tan aburrida a última hora, desexando marcharse para casa porque era como fun a ver tocar a Carlos, que Carlos tocaba con Luis Fercán, que é o seu pianista. Ah, espera, Carlos é o pianista de Luis Fercán. Sí. Sí. Entón, claro, eu fun a velos e unha vez remataron de tocar e marcharon, foi como que coñazo os planetas, outra vez, 19ª vez. Sí, Que, bueno, os planetas, pero era como, non sei, estaba máis... Eu agora como que gusta ir aos festis a ver tocar os meus amigos. Teño como un pouco esta cousa, sabes? bueno, Non tanto nin a ver grupos que me gustan moitísimo, senón ver tocar os meus colegas e dicir, joa, que guai que están tocando aquí neste escenario, sabes? Canto maneira. eu é que los planetas era a primeira vez que os vía e creo que non estou nese ámbito de público para disfrutar, porque eu aburríme, a verdade que me aburrí Claro, moitísimo, me molaba ver a xente disfrutar diante, pero eu estaba como, nah. estás, bueno, E en é xente cambio, que por está... exemplo, eu con Luis Fercán, que eu con Luis Fercán, pois, o quero moitísimo claro, eu prefería ter outro concerto de Luis Fercán despois e non o de Los Planetas, sinceramente, pero bueno, xa é cousa miña, se hai algún fan de Los Planetas, que non se enfade. E estiveches no Atlantic tamén. Estive no Atlantic. Que eu Claro, estive nuns cuantos. claro que non nada, pero sí sabe o que estiveches. Nada, pois igual nos cruzamos en algún momento, non, claro, nos coñecíamos nese momento, pero bueno, sí, eu tamén estiven por aí. É que, ahora que teño aquí aberto aquí a miña esquerda o dossier, pois claro, sí que lle vexo a cara e digo, hostia, pois igual sí que... O que pasa é que eu son moi malo, e isto aproveito que isto se vai a publicar para a xente. Eu son moi malo para as caras, vale? O sea, eu preciso ver unha cara máis dunha vez para moitas veces saludar. O sea, eu Xa, agora, xa, eu a ti, sí, te vexo as fotos, te vexo agora aquí, e igual mañán nos vemos nun sitio e random non, no que non sei que vas a estar, e digo, oye, claro, porque con alguén nun sitio no que non esperabas velo, tamén te como que te desconfigura, a mí iso pásame tamén. E bueno, e Carlos toca tamén con Monolius Dop, o teclista tamén de Monolius. claro, pois a Carlos o teño visto entón 1000 veces. Por eso, sí. E bueno, toca con Levar Luthier tamén, que é un grupo de Vigo super da hostia. Eu creo que son os proxectos cos que máis está tocando agora el. E comigo xa está, bueno, xa é bastante. Bueno, nin tan mal aí. Entón sí que é bo, porque eu polo que vou coñecendo a Luis, Luis non se xunta con calquera, por exemplo. Carlos, buenísimo, sí. Sí. Mira, ahora que falamos de festivais ou de ir a ver a tocar a amigos, se ti me tiveses que recomendar agora algo que escoites, sexa de aquí de Galicia ou sexa donde sexa, de amigos ou música que estés escoitando agora, que recomendarías? E amigos que tocan? De amigos ou música en xeral, que recomendarías ti que digas, boa, tedes que ir a ver isto? Eu o que máis estou escoitando agora é un tipo americano que se chama Porches. Que me mola Dios, como super intensito, tío, ten pinta de ser insoportable, personalmente debe ser insufrible, pero mólame un montón as producións dos seus temas, tamén o fai el todo, gustame moito como xerou o seu proxecto e como enlaza todo o entramado pois eso, da súa identidade como músico, non? Gústame moito ese tipo, Porches. E así, bueno, escuito moito Dua Lipa, pero bueno, quero dicir, porque, claro, eu vivo moi cansa entre o neno e todos os traballos, entón preciso musicón para Para activar levantar o espírito. e... Pero todo o que máis estou escoitando agora iso, moito jazz tamén, pero iso por influencia de Carlos. Que si Oscar Peterson, que Bill Evans, cousas así. Estou aí escoitando moito iso. E gustame moito tamén Jorge Drexler.
Jorge Drexler eu teloneino aquí en Ponte hai anos, no 2018. E foi unha experiencia, a verdad, que me pois moi da hostia, porque é un tío majísimo, super majo, porque, hostia, se non he coñecido Jorge Drexler ni nada, pero como super cercano, super amable, doume como varios consellos que sigo aplicando a día de hoy. Aínda coincidín con el hai 2 anos, e tamén como super agradable, super riquiño, é un tío moi guai. E gustame moito como traballa el, como a lógica que ten a hora de compoñer sí, de organizar os temas e as letras, bueno, non sei, pareceme como moi sutil traballando, gustame moito. Ti que xa estiveches en algún festival tocando, teloneaches a varios artistas top, non sei se che pasa, porque claro, a min, eu aparte de estar con este proxecto, estou colaborando con Mondo Sonoro, e a raíz de Mondo Sonoro, pues, tamén teño entrevistado a algúns artistas, Mondo Sonoro máis, quizáis de máis mainstream, un pouco máis coñecidos, e non sei se che pasa a ti de, a veces que, en algún cartel no que estiveches ou de telonear e dicir, buah, vou telonear, como neste caso, a Jorge Drexler, e dicir, buah, que top, que non sei que, e despois chegar e dicir, joder, que me esperaba que era unha persona majísima e despois resultou ser o contrario, ou ao revés, dicir, buah, que este tío me parece que é un pouco seco e ao final que resulte ser alguén moi amable. Pois, a ver, a verdade é que así de xente, o sea, os dous aos que telonei así tochos foron Jorge Drexler e Iván Ferreiro, e a verdade é que os dous majísimos. Super, de feito, ainda estiven con Iván Ferreiro no Atlantic falando e tal. Pois moi majos, a verdade, esperaba iso e atopeime iso, non ia con outra. Sí que coñezo colegas que telonearon grupos tamén tochos, agora non lembro os nomes, nin tampouco os diría porque non No, queda sí, elegante. sí, no, no, tampouco é plan. No, en plan, se non metes que pi, censurar aí, poñer un pitido. E de dicir, foron moi mal educados con eles. Bueno, de feito, contoche, cando telonei a Drexler aquí, a min puxéranme o backstage, o sea, o camerín foi no Pazo da Cultura aquí en Pontevedra, 2 plantas máis para arriba, coa miña cena e tal. E foi Drexler o que me fixo baixar para cenar con eles. En plan, a Wow. onde vas, que te arriba, estás aí ti sola. Sí, sí, sí. Claro, porque eu ia sola e en ese momento era aí na Cora Sayer, se non tiña banda, non tiña nada, fun sola. Tamén, vaya huevos, tocar 3 temas antes de Jorge Drexler dun Pazo da Cultura cheo de peña, sola coa guitarra. Dios, E agora máis faría, pero bueno, é que ti, o ni sea, vamos, creo que eres a persona que pasou por aquí, de todas estas 4 tempadas, falo xa de uns 100 convidados tranquilamente, co percorrido musical, que sen dúbida máis che fixo ter carreira. O sea, vale que a tua carreira, poderá dicir a xente que non é unha carreira de miles de números, de millóns de ventas, ni nada desto, pero pero posiblemente unha carreira pa min o sea, me estou quedando con unha carreira moi exitosa por esto, non? Por decir, oye, facer cousas que axudaron a crearte moito máis do que eres sobre todo, tamén me fixeron como confiar en mí mesma, que aínda que moitas veces dubido diso, pero sobre todo mesma porque eu todo o que conseguín foi sola, porque non tiven atrás. E todo o que o de Drexler foi por dar o coñazo ao tío que levaba a programación, que a ver se me podían levar como artista local de Pontevedra. O de Europa foi por estar horas diante do ordenador buscando sitios, o de tocar aquí por estar pico pala. Moitas veces me desinflo, estou como a piques de deixalo constantemente, pero sí, sobre todo que fíxome como máis dura e máis resistente. Eu non tiña nada de paciencia, agora teño unha paciencia para moita. Para mí mesma non, hai que sacar os temas xa. Agora xa como que estou empezando a relajar, pero non sei, como que aprendín moito a eso. mola, mola. Mira, para ir rematando, non roubarche moito máis tempo, porque sobre todo, como fixen, mira, nombrei antes a Marian, como fixen con ela, eu por se alguén non viu esa conversa, eu nesta tempada, con proxectos como o voso, que ides a sacar, que vides aquí a presentar unha canción, ou antes de presentar a canción, como neste caso, e despois vai vir un disco, é unha cousa que me molaría facer, e aparte neste caso é obligatorio porque non estivo Carlos e non pode ser que Carlos non vai a estar por aquí, non, pero me molaría que facer unha segunda conversa e que sexa Sí, sí, sí.
ou cando salga o disco ou neses días, pero facer Vale, como un análise do disco, non? do que pasou Sabes? entre a Sí, e a vale, guai. Sí, e paréceme facer ben. aí un percorrido e despois centrar nas cancións un pouco, non poñernos tanto como Jaime Altozano con Rosalía, ese famoso análise que fixeron, pero si si un pouco dese estilo, non? De, pois, falar un poquinho dos temas e profundizar que me mola moito facer eso e pode estar interesante. Vouche facer agora, claro, que hai veces que estas preguntas mola facelas, pero outras veces digo, joder, creo que estivo moi boa a conversa e tanto ti neste caso como o público vai dicir, os que non me coñecen vai dicir, e este tío por que fai estas preguntas agora? Pero, bueno, eu que sei, as teño aí xa como rutina e as vou a facer porque, claro, e agora Hasta teño no banco cantas veces foi a non, semana, non, non? non, non son como esas, pero claro que igual, pues, va. Son preguntas mías, son preguntas para analizar si es unha persona psicópata ou non. Ok, vale. Vale. Y preguntas que están basadas en estudios de universidades como a de Massachusetts, a Universidade da Pobra do Caramiñal e a Ok, Universidade de Burela, vale? O sea, mira universidades top que reconocidísimas. Mira, ahora é o mediodía, lóxicamente non, pero poñámonos que é de noite. Ti ahora é de noite, acabamos ajá, a conversa, acabamos tarde, e queres cenar. E vale, non tes nada, empezas a mirar no armario e só tes leite na nevera e uns cereales, un chocapic, por exemplo, nunha sí. estantería. E ou cenas eso, ou buscas de alguna maneira algún sitio que este aberto a última hora que che fan algo de comer. Comerías os cereales? Sí, Sí, non se iría a pillar nada, no, que pereza. vale, Un chocapic máis rica. vale. Outra situación, por exemplo, un concerto, estás de concerto, vas a un festival e esa noite, pois, podes salir, aproveitas e dis, pois, esta noite vas ca tua parella e dicimos, esta noite vamos a disfrutar, queda o bebé ca familia e dis, tipo, vamos a disfrutar nós que fai tempo que non salimos. Ten esa pizza, quedan uns cachiños. E volvedes de madrugada. E tedes o que Sí, sobrou da pizza. Plantexades sí, comer esa pizza porque tedes fame e comeríades esa pizza que sobrou? sí. Se teño fame, sí, se non Claro, teño, non. Pero tendo fame. de almorzar ao día seguinte fría, A iso sen iba a problema. preguntar, fría ou quentarías? Fría, bueno, hombre, vou poñer a quentar eu. Wow. No, no, no. Fría, Vale. fría. E última pregunta, tortilla de patacas. Eh, Con cebola ou sin cebola? Con sempre. É moi feita. Non son nada betanceira. Ten que estar ben feita. Uf, E con... casi, Iso isto me define de psicópata, verdad? casi faso pleno de preguntas de non ser psicópata, porque cereales, siempre bien. A pizza, fría. A tortilla con cebola, non importa, aí non pasa nada. Pero de moi feita... É que a mí o sabes o que me pasa? Isto sí que é de psicópata. E a mí me pasa que o cheiro que queda do ovo cru, cando bates un a min cheírame a can mollado. Hostia, non Entón pensa... teño que Non... moi ben os cubertos e moi ben os platos, porque cando hoxe, por exemplo, lle fixen ao meu fillo unha tortilla francesa para almorzar. E logo teño que lavar ben o plato, botarlle mogollón de fairi e lavalo super, super ben porque se queda un pouco de cheiro do ovo cru, a min cheírame a perro mollado. Wow, claro, ante esa justificación, pois... Claro, eu non podo tomar unha tortilla betanceira porque é como comer un can pasado por unha dana, sabes? Claro, vale, entón aí igual esa parte psicópata ten un pouco de xustificación. Entón igual non es tan psicópata como os estudios poden dicir. Claro, porque Como non? e ademais tendo un gatiño, pois comer un can mollado, pois tampouco non sei como sería realmente de agradable. Non, eu a verdade preferiría non ter que pasar por aí. Bueno, pois entón vamos a deixar un pouco a excepción e vamos a considerar que non eres psicópata, que foi un pleno de preguntas correctas e esta conversa se pode publicar, porque se fose psicópata esta conversa non se publicaba. Eso estaba claro. Para que me sacaran de aquí da casa. Cora, moitísimas gracias, de verdad,
por esta conversa. Creo que estivo moi guai. Estaremos atentos a esa publicación do primeiro single, do segundo single e do traballo cando saia no 2025, como a sempre, na descripción aquí de YouTube. Bueno, estes vídeos, estas conversas vou a volver a publicarlas en Spotify e en iVoox, que a última tempada tiveron un problemiña e non puiden publicalos. Van a estar tamén nas descripcións de ambos casos. Van a estar as vosas redes sociales, os perfiles Spotify, todo para que a xente poida entrar e darvos a seguir e estar atentos aos concertos, á música e todo. Falaches moito, pero quero que as últimas palabras, a despedida, sexa túa. Pois nada, que foi un placer estar aquí hoxe, porque ao final este tipo de conversas, este tipo de momentos axudan moito ás artistas como a min, que estamos aí pico pala, así que todo o que sexa dar a coñecer o proxecto sempre ben. E nada, e sobre todo agardo que guste o traballo no que levamos 2 anos, el Cuarto Dorado, que é, bueno, pues, o meu segundo bebé preferido. Estaremos aí atentos. Graciñas. Graciñas.